reinará con el nombre de Juan Carlos I. Era 1975. Tal viña por diante. Pero antes, moito antes, a monarquía comezara a ir volvendo a España nunha xuntanza nun barco. 1948. Franco, don Xoán de Borbón, monarca no exilio, e un plan. Que despois da ditadura de Franco se instauraría ou reinstauraría, depende da interpretación, a monarquía, e que o infante, é dicir, o príncipe Xoán Carlos de Borbón se educaría en España, como así aconteceu. Pasan 2 décadas, chega 1969. Don Xoán Carlos tiña 31 anos. Sí, juro lealtad al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional. Franco decide que, fallecido, cando el morra, vai a sucedelo a título de rei Juan Carlos de Borbón, non? Saltándose a liña sucesoria e deixando a don Xoán sen trono. Don Xoán Carlos e dona Sofía comezaban a exercer, pero sen poder, ata que chegou o 20 de novembro de 1975. Franco ha muerto. 2 días despois, 22 de novembro de 1975. A coronación do rei, e sobre todo aí hai un momento decisivo que cando o rei afirma no seu discurso, diríamos, de coronación, que quere ser o rei de todos os españoles. La institución que personifico integra a todos los españoles. España é o único país do mundo que restaura a monarquía no último tercio do século XX. Pero a monarquía era unha incógnita hai 50 anos. Creo que foi Santiago Carrillo, o secretario xeral do Partido Comunista de España, decía, se refería a Juan Carlos como Juan Carlos el Breve. A idea que teñen os defensores a ultranza do réximo, chamado búnker, é basicamente a continuidade do franquismo sen Franco. E nese momento, na aposta de camiñar cara a un réxime democrático, o papel do rei é decisivo. O rei pídelle a dimisión a Arias Navarro e nomea presidente do goberno a Adolfo Suárez. Acelérase o ritmo histórico. A transición, cambios de gran calado a gran velocidade. Sucédense a reforma política do 76, a amnistía xeral, a legalización do Partido Comunista de España. En 1977, as primeiras eleccións democráticas dende o 36. Tiene una significación histórica muy concreta. El reconocimiento de la soberanía del pueblo español. O rei renunciando á grande maioría do seu poder. E chegaría sobre todo a Constitución, que acabaría incluindo as nacionalidades históricas. Creo que Xoán Carlos I tiña moi claro que a finais do século XX unha monarquía para ser tiña que ser constitucional. Pero aínda había perigo. Un perigo aí moi grande e que os militares impediran a transición. A frase que Xoán Carlos I lle di ao seu fillo Filipe, o actual rei Filipe VI, cando fai sentar no seu despacho para que saiba como manexar aquela situación de excepcionalidade. E Filipe pregúntalle que acontece, papá, e dille, bueno, pues pasa que alguén lle deu unha pancada a coroa e a coroa está no aire. La corona, símbolo de la permanencia y unidad de la patria, no puede tolerar. Houve un golpe de Estado, que leo que frena o exército. Aí hai un Xoán Carlos I que se legitimou pola vía dos feitos, podía ter un defecto de legitimidade en orixe, ser nomeado por un ditador, non ser elixido, pero que despois se legitimou ou relegitimou os ollos de boa parte da poboación, mesmo daquela que non lle tiña unha especial lei nun comezo, como o que realmente nos salvou ou usou todo o seu poder para defender a Constitución. Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. La monarquía parlamentaria puede y debe seguir prestando un servicio fundamental a España.
Entiendo muy bien y soy consciente de cuál es mi deber y de lo que implican mis responsabilidades. Van 50 anos de monarquía.